O Voitre Leonado. Ten un peteiro ganchudo e poderoso, dous olliños de cor dourado, pelada a cabeza e o pescozo. Presume dun fino colar de plumas blancas. Planea no ceo coas súas grandes ás. Vive en colonias nas montañas. A súa mamá e o seu papá, un niño no alto fan. E coidan dun ovo con moito afán. Gran ave razaz diurna, encargada de limpar o planeta. Así de perfecta é a nosa mascota.